O PP de Boiro votan dar a súa recollida de firmas na protesta contra a suba do IBI. Levan xa máis de 1000 sinaturas e nos vindeiros días comezarán o traballo en Cabo de Cruz e o rural do municipio. Os populares de Boiro continúan coa súa campaña de proteste ante a suba do imposto de bens inmobles por parte do Concello. O posto da Rúa Peonil recolleu xa máis dun milleiro de firmas de veciños boirenses descontentos coa medida municipal. Os plans do Partido Popular pasan agora a Cabo de Cruz e o rural do municipio, sempre e cando as condicións meteorolóxicas o permitan. A verdad que a aceptación é moi boa, xa hemos pasado de 1000 firmas en estas jornadas, e a partir de finales desta semana, ainda que parece que a meteorología non vai a acompañar, pois empezaremos xa a ir polas aldeas, polo centro de Cabo de Cruz, polo centro de Escarabote, porta a porta, se é necesario, para demostrarlle ao goberno que a xente non está de acordo con esta medida de subir o 25% e que alzan a voz mediante a súa firma e con seus datos personales e o seu DNI en contra desa subida. Ademais de recoller sinaturas, os membros do PP escoitan aos veciños neste stand. Entre as queixas dos boirenses están a suba constante de xuros e a xestión de servizos municipais. O que máis sorprende é que a xente di, se é para eso, firmamos. Dá igual o seu voto, non? É dicir, non están de acordo ca subida do catastro. Os impostos doen no bolsillo, e sobre todo cando se malgasta, cando non se ve que esos impuestos pues, se reverten en millores servicios en obras para os ciudadanos. Falan do malgasto, falan de que a basura non se recolle en condicións, as calles están sucias, hai máis baches que nunca, farolas que non se encenden. Ora temos aquí neste concello unha empresa que han contratado, a pesar de ter electricistas en plantilla, unha empresa externa, e o servicio de iluminación é igual. Eso é o que se queixa a xente, dos malos servicios que dá o Concello de Boiro. Agora os populares de Boiro quedalles esperar a boa climatoloxía para dar paso á seguinte parte da campaña, a que se realizará en Cabo de Cruz e porta a porta por todo o rural do municipio.